Ola, boas tardes outra vez. Benvidos a todos a esta nova edición da Feira do Ribeiro, que vai xa pola edición número 63. Para min é un auténtico placer estar con vos un ano máis, acompañarvos en estas actividades ao longo de todo o día de hoxe ou de mañá. E hoxe temos temos o honor de ter con nos a Marta Cortizas e a Marco Varela. Vou vos a contar un pouquiño de cada un. Marta sempre pensou que quería ser artista plástica ou relacionada coa danza, disciplina que practicou dende moi pequena. Máis tarde licenciouse en Belas Artes pola Universidade de Vigo. Comezou a traballar en hostelería para ter ingresos extra e sen pensar que sería o camiño que finalmente guiaría a súa gran paixón. Pepe Solla apostou por ela e xunto con Gabriel, o director de sala do restaurante e a súa parella Javi, a animan a estudar o oficio. Gradúase con mención honorífica no Máster de Sumiller Profesional no Instituto Galego do Viño e comeza as súas prácticas no Seler de Can Roca. Antes de finalizar e co beneplácito de Pepe, Josep decide contar con ela para unirse ao seu equipo de sumilleres. El Seler de Can Roca é dende entón onde Marta exerza a súa profesión amada, dende hai 5 anos, chegando a ser a xefa de sumilleres na actualidade. En 2024 proclámase Mellor Sumiller de Cataluña, no 2025 Mellor Sumiller de España e Mellor Sumiller da Península Ibérica 2025 no pasado mes de decembro. Actualmente sigue comprometida co estudio e a mellora constante desenvolvendo diversos estudos como o Advanced de Master Course of Sommeliers. Por outra banda, temos con nós o cociñeiro Marco Varela, lalinense de nacimento. Realizou os estudos no Centro Superior de Hostelería de Galicia. Dende os 16 anos, traballou eventualmente na cociña ata que decidiu especializarse na materia, momento no que compaxina os seus estudos con prácticas en diferentes establecementos e hotéis. Traballou con Mario Sandoval no restaurante Coque e posteriormente con Manuel de la Osa, tamén no Hotel Silke en Puerta de América, Hotel Monumento San Francisco, Hotel Esperia Finisterre ou no Gran Casino de Aranjuez. Despois dun longo periplo e de pasar por outros tantos sitios de reconocido prestixio nacional, actualmente exerce como chef executivo en Casal de Armán e no seu restaurante gastronómico Sábrego, aquí en Ribadavia. Recoñecido pola guía Michelin, pola guía Repsol e pola guía McCarthy. Seguiu en constante formación baixo as ordes de chefs como Ricardo Sanz, Pepe Solla, Toñi Vicente, Santi Santamaría, Sergi Arola ou Nacho Manzano. É o gañador do 11º Campeonato Galego de Cociña 2011, gañador da semifinal do 4º concurso cocinero del año 2011 e finalista do 4º concurso cocinero del año 2012. Que os disfrutedes. Hola. Non sei se escoítase. Sí. Hola, boas tardes. Temos por aquí a coñecidos, aquí, grupo. Bueno, pois vamos a contar un poquinho. O primeiro de todo, dar as gracias á organización por contar comigo personalmente, co restaurante Sábrego, Casal de Armán, para poder participar neste evento que posiciona o Ribeiro a nivel España, non? Como é a Feira do Ribeiro, non? Neste caso, noso que vamos a traer son 3 platiños. Algúns deles témolos no menú de degustación frecuentemente, que son xa un pouco icónicos na nosa casa, no noso restaurante, e outros son algunha actividade propia que desarrollamos para hoxe, non? Entón, o primeiro prato que vamos a facer hoxe, vámolo partir da materia prima, en este caso que sería unha xarda, non? Para min é un produto moi humilde, moi coñecido e que para min ten un gran valor gastronómico, non? Está un pouco denostado para min na hostelería de hoxendía e para min é un produto fundamental no noso restaurante. Nos traballamos fundamentalmente igual máis da mitade do ano con este produto, en diferentes elaboracións, diferentes formas, pero sí que para nós é un produto fundamental, non? Nos o que vamos a facer neste caso coa caballa, vamos a facer marinada, vale? Marinámola, terminamos a sopleteada e agora vamos a añadir un par de cousiñas para darlle un poquinho de chispa, non, a este plato, non? En este caso vamos a utilizar unha salsa ponzu. A salsa ponzu é unha salsa que se fai a raíz de cítricos, originaria
de Xapón, pois fixemos unha versión desa salsa, partimos con esa idea de cítricos, neste caso vai levar algo de mostaza, un jugo que facemos da propia xarda, e depois acompañaremos tamén cunha crema de zanahoria, con naranxa, que tamén fai ese matiz moi ben co tema da salsa ponzu, e acabarémoslo cun tartar de algas, en este caso de tosaka e de alga codium. Alga codium é a alga que todo o mundo coñece como alga percebe, non sei se a coñecedes, é unha alga moi habitual aquí en Galicia e coñécese popularmente coa alga percebe. Entonces, pola miña parte, vou acabar de montar os pratos, dou paso a Marta para que vos conte un pouquiño o que nos preparou para acompañar, e a verdade é que é un luxo poder estar aquí con profesionais da talla de Marta, porque para min é un enorme prestixio ter alguén deste nivel maridando un menú tan sinxelo como o noso, vale? Bueno, boas tardes. Non sei se me escoita, Marco, o mismo para min. É sempre un placer vir a acompañar a xente que cociña en Galicia e xente que o fai tan ben, así que, nada, intentarei acompañar o teu prato da mellor maneira posible. A min gustame moito tamén cociñar, gústame moito comer e gústame moito beber. Son os placeres básicos da vida. Gustaríame saber se toda esta xente quere facer este plato na casa, aparte de que a salsa ponzu pode ser un pouco máis complicada de preparar, pero cando falas de marinar a xarda, como se fai, como se pode facer na casa dunha maneira fácil e que quede rica e pasarlle despois, non sei, se unha plancha, un soplete, como se pode acercar este plato a casa das persoas? Nos facémoslo fácil, nos marinámola neste caso en auga de mar. Auga de mar, a que añadimos por cada 2,5 litros de auga de mar, añadimos 125 gramos máis de azúcar e 125 gramos máis de sal, non? Para que o marinado sea máis intenso. O que facemos con eso é que a xarda, o comela, non sexa un chicle, vamos a decir. Quitamos auga, ten máis mordida, é máis duro, está crudo, pero en certo modo ten unha mordida que vai a recordar a un curao ou a un cociñado casi. É certo que moitas veces a quen non está acostumado a probar este tipo de cociña, non? Que curar o peixe e cociñalo en realidade, pero a moita xente cóstalle, non? Decir que é unha forma de cociñar, o peixe está cociñado de outra maneira, e tamén decir que a xarda é un produto no que quizá nunca pensamos habitualmente na casa, pero que é un pescado que está moi ben de precio, accesible, que é fácil de limpar, que é fácil de cociñar. Bueno, cada vez todo máis caro. Sí, é verdade. Pero que total, é certo. Pero que é fácil poder preparalo na casa dunha maneira diferente, que non sexa limpar un pescado e facelo a plancha, non? De filetealo. Exacto. Deixámoslo 2 horas en esa marinada, sacámoslo e depois nós o que facemos é cortámoslo así desta maneira un pouco máis visual, non? Pero ao fin e ao cabo, isto non quita que nunha casa podese coller polo lado da pel, con un poquinho de aceite, pasas un torradiño na sartén e queda crujiente para que solte ese rollo brasa. Total. E depois xa se pode aliñar. Total. Sin problema ningún. Bueno, ahora xa paso directamente ao meu terreno. Cando Marco me presentou este plato, eu directamente pensei en un viño laranxa. Non sei se tedes en mente o que é un viño laranxa, un coñecido mundialmente como orange wine. Bueno, é un viño que macera coas pieles, que normalmente ten un color laranxa, de aí o nome, e que ten unha textura como un pouco máis secante. Que, é dicir, cando tomas, nós falamos moito da textura dos viños na boca, igual que cando comentaba esta mañá, cando falamos de platos, falamos da textura do plato, pero moitas veces non falamos da textura do viño. É moi importante porque ten exactamente a mesma importancia que o prato. Esas pieles da uva fan que aguanten platos intensos e que sexa unha boa opción para acompañar peixes de curacións diferentes. Pero é certo que non encontrei na feira un viño laranxa, non sei se non se elabora, non sei se é difícil de encontrar, pero non encontrei ningún viño aquí no Ribeiro de esa forma de facer. Entendo que sí que o hai, pero quizá non lle estamos dando o hueco necesario ou simplemente aínda está en proceso. Pero, polo tanto, pensei un viño que para min ten unha parte sápida moi importante. Ten unha parte, cando falamos de sapidez, falamos de casi de salinidade, é dicir,
si probades este viño, eu teño que decir que non me gusta moito falar dos aromas do viño porque é algo moi abstracto. Eu non podo decir, este viño ten olor a, porque a cada un, coa súa memoria da vida, pois podelle recordar a unha cousa a outra. Pero o que para min é indiscutible é que cando probas este viño, faiche salivar. O lado da lengua, o lado da lengua, é unha sensación que faiche salivar, é como unha sensación entre unha uva madura pero que ten unha acidez moi bonita. E creo que eso funciona perfectamente ben con un peixe que ten esa parte potente do soplete, pero tamén a veces un peixe moi delicado porque é unha cocción moi sutil. Por lo tanto, para min é un viño que é fresco, é lixeiro, pero esa sapidez acompaña moi ben a un prato de mar. E a textura do viño realmente é bastante densa. Non sei se estades de acordo, pero pódese como si tocas a lengua co paladar, notas como que hai algo, hai chicha, non? É difícil de explicar, pero isto é o que a mí me pasa con este viño. O máis bonito do viño, ademais, estando en unha feira como esta, é que temos os viticultores aquí para contarnos da mellor maneira como fan este viño, que significa para eles, ou que lles, bueno, cousas que eu non podo contar. Moitas veces, cando acerco viño no restaurante, non? É moi difícil, eu acerco un viño do Ribeiro, contolles que é unha zona histórica de Galicia, moitas veces teño que poñer en contexto que estamos no noroeste, non? Porque para nós Galicia é Galicia, situámola, pero cando estamos falando con xente de Australia, Galicia non saben onde é. De feito, moitas veces situar España é moi complicado. Entonces, acercas o viño e contase que estamos no noroeste da Península Ibérica de España, que ali hai unha zona, un reducto espectacular, con unha sensación atlántica moi marcada, e que no interior hai unha pequena zona que se chama o Ribeiro, onde elaboran viños históricos con variedades absolutamente extraordinarias, moi pouco coñecido en esos grandes libros da sumillería onde falan de Chardonnay, de Chenin Blanc, de Sauvignon Blanc, de Cabernet Sauvignon, de Merlot, que son uvas igualmente válidas como son, en este caso, a Treixadura, o Caíño, o Lado, o Alboriño tamén. Pones en situación un viño que moitas veces non queres ser pesada e non queres pasarte moitas veces explicando o tempo que necesitaría o viño para saber quen hai detrás. Pero hoxe tedes a sorte de que está Xulia Bande para explicarvos o viño do que vamos a maridar este prato. Xulia, todo teu. Gracias. Eu creo que está funcionando, non? Sí. ¿No? Sí. Bueno, primeiro dicirche que eu fago un viño naranxa. Ves? E espero, e ahora que facemos? Que, igual que con rosados, algún día o contemple o Consello dentro do seu pliego de condicións. Estaría Evidentemente, como está fora de DO, non era o sitio non era o sitio para traelo, pero está ben saber que existe, querémolo probar en algún momento. Claro, gracias. E entón, bueno, pois nada, este é un viño do ano 2023. Unha dos meus obxectivos é facer viños de garda, o sea, non sacar o viño. Eu penso que nos perdemos o mellor dos viños por non esperar. Bebémoslo sendo bebés, e as viños teñen que ser como as persoas adultas, terminar de facerse, e para eso precisan un tempo en depósito, outro tempo en botella, e entonces salen cousas que antes, cando é un bebé, pois, igual que unha persoa non se lle poden ver porque ainda non é o suficientemente adulto para expresalas. Simplemente é un viño elaborado en inox, hai un traballo de delier de 6 meses, e as variedades que están dentro da botella son Treixadura, Lado e Loureira. Por que estas variedades? Pois porque me parecen complementarias, é dicir, a Treixadura, como todos sabemos, é unha variedade moi rica en aromas, danos unha nariz e un gusto precioso, pero se esperamos ese punto de maduración óptimo para conseguir esa fruta, o defecto que ten é que as acideces se nos caen, co cual non poderíamos facer viños de máis de certa idade, non? Entonces, para non tartarizar, outro dos meus obxectivos é facer viños naturais. Facemos viños naturais de mínima ou ninguna intervención, casi sempre, e entón precisamos desas outras variedades que son os que nos aportan esa estrutura e esa acidez que necesitamos para facer viños máis lonxevos, non? É un viño fresco, como tú dixeches, penso eu, fácil de beber e pouco máis que decir. Mira, gústame, antes de Marco, deixarte xa falar do teu prato, perdona, pero
que gustaríame tamén decir que moitas veces cando falamos de viños xoves dunha bodega, non? Eu encontrome moitas veces con unha realidade que vas a unha bodega querenche agasallar con unhas botellas de viño porque fuches a visitalos e porque están agradecidos, non? Entonces, normalmente pasan cousas como que che veñen con dúas botellas o comentario habitual suele ser bueno, esta botella, toma, é para que a bebas xa, canto antes bébela e esta aparece en unha caixa de madeira, unha botella que pesa moito, unha cousa moi espectacular, esta é para que agardes. E sabedes o que me gusta facer a min? Xusto ao revés. Sabes que pasa? Gústame saber que se unha bodega está vendendo un viño moi especial pensando na garda, saber que tamén está ben para bebelo agora e que non hai que esperar, que se pode beber agora e disfrutalo, pero gústame tamén confiar en que ese viño que che din isto é rápido, isto é un viño de 2023, a min gustan os viños de garda, pero isto é fácil gardalo, dentro de 10 anos vir a ver a Xulia e decirlle acordaste aquel viño que un día catamos ali en Ribadavia na Feira do Ribeiro, que era xoven, que non tiña moita barrica, que non o mezclaches con nada, vámoslo beber hoxe a ver como está. E probablemente, seguramente, o viño este excepcional. Eu espero que sí. Eu tamén o traballo espero, para que sea así. estou convencida. Se se consigo ou non, xa é outra historia, Seguro pero que sí. traballamos para que eso ocurra. Total. Bueno, gracias por acompañarnos. Marco, como levas a cociña? Estamos sacando xa o primeiro prato. A ver que tal nos queda co viño. Douche 2 minutos máis. 2 minutos máis, Sin veña, problema. va, feito. E depois xa explico un poquinho. Bueno, que contamos, Xulia? Contame. Miguel. Ti sempre tes cosas que contar. Eu que queres que che conte? Eu podo che contar que antes na cata anterior subiron máis pulsación, non sei a canto, vendo a choiva que había aí fora. Pois sí, é Pero verdade. ahora xa me tranquilicei outra vez. Na cata anterior estabades todos por aí fora seguro, estábamos aquí falando do cambio climático, de como a xestión do viñedo, como facer, tamén falábamos de variedades que quizá, pois non sei, de híbridos, de cousas que pasan futuras, de que é unha solución, mentras víamos que chovía e que probablemente por aí abaixo estaba granizando, ou esperemos que non, pero eu estaba vos vendo esas caras con medo, pero normal, non sei, vivir así é complicado, é complicado. Bueno, é parte de esta aventura da viticultura. Total. Bueno, pois nada, creo que acompañará moi ben este plato. Vexo claro. Espero que teña a altura de profesionales como vos, No, e de xente esta altura. vou facer. Como foi o ano 2023? Bueno, non foi excesivamente complicado. Non foi un ano temos tido ben peores. Sabes que pasa? Que co cambio climático temos agora tal diversidade de climas en cada ano. Que non podes decir que un ano é cálido, outro é frío, isto acabouse. Aí, ao mellor chove uns anos en unha época, outros en outra, cousas que marcan o perfil dos viños realmente. Pero cada vez vamos por, como todo o mundo, por desgracia, hacia un clima moito máis cálido, donde as acideces son moi difíciles de conseguir, donde hai que traballar outras variedades que as que non estábamos acostumbrados para conseguir esa frescura nos viños, e donde os alcoholes cada vez van indo tamén subindo, non? Un viño non ten por que ser necesariamente moi alcohólico para que este bo. Totalmente. Ahora xa unha cousa máis técnica que non sei se me pode responder. Vos sabedes se no Ribeiro hai variedades híbridas por aí polo medio que se poidan beneficiar ou variedades que non sexan vitis vinífera que se poidan dar viño pensando en outro tipo de viticultura do futuro? Hai moito tipo de variedade, hai híbridos tamén que se pode vinificar, calquer cousa que de uvas podese vinificar. É que normalmente pensamos nos híbridos como unha, no, como unha variedade de uva que, bueno, eso non sirve para vinificación, eso non ten calidad. E teño moi bons amigos moi cercanos en Cataluña elaborando viños con variedades híbridas que non vos podedes imaginar os viños que son. Entonces, bueno, preguntaba para aprender, porque desto se trata, de vir aquí e preguntar moitas cousas para levar máis para casa. Eu pero supoño non sei que se... esas variedades son este tipo de variedades que necesitan tempo. Que hai que darlle tempo e salen cousas excepcionales. Xa. Eu tamén coñezo viños que son auténticas locuras. Locuras, Híbridos. total. Bueno, creo que vos deixaron aquí para catar cousiñas. Vamos. Vamos.
Bueno, hai algunha maneira de comer este plato, ten que acompañar nada, da forma máis natural posible, non? Sí, non hai nada escrito, simplemente. Unha caballa marinada, ca crema de zanahoria con naranxa. No... Patricia, podemos servir... No voso restaurante, tedes carta, tedes menú, que proposta gastronómica tedes? Nos temos dúas liñas de traballo, non? Temos por un lado a carta e por outro lado dous menús gastronómicos, é un pouco o que traballamos habitualmente. Sobre un 40% da xente que acode ao noso restaurante pois consume o menú gastronómico e o 60% consumen a carta, entón é un pouco a liña que... Tedes moita xente que ven de fora o restaurante ou tedes máis público local? Moita xente de fora. Sí? Sí. Sobre todo moita xente de paso tamén que ven buscando Rías Baixas moitas veces e esta zona e fan unha parada ou de entrada e saída a Galicia, tamén é moi habitual. Sobre todo en temporadas máis de verán, temporadas así máis de vacacións propiamente, non? Despois, o resto do ano, pois, oye, sempre estamos ben ubicados, dentro do que Cabo Ribeiro está ben ubicado. Zona de paso a Rías Baixas, de entrada a Galicia ou de saída, entón funciona moi ben, sempre para que acuda a xente fácil, non? Bueno, entendo que estando situados en unha bodega, non? Tamén tedes esa parte de no turismo, que acompaña moi ben, imagino que a xente ven moi pensando moi no viño, non? No voso caso. Sobre todo a xente ven coa idea de disfrutar e sobre todo coa idea de coñecer unha zona que lle dixeron que estaba ben. Que lle dixeron que estaba ben, entón que tampouco coñecían moito e que depois unha vez que chegan se sorprenden da calidade, en este caso, pois dos viños que existen na zona, sobre todo do cuidado dos viños, do cuidado do entorno, un entorno tan cuidado como este, e salen encantados da zona en xeral do Ribeiro. Pero a xente sí que é verdad que chega un pouco, pois, sin coñecer moito o sitio, e acaban se sorprendendo, e iso é algo interesante para todos, porque ao final, canto máis consigamos posicionar o Ribeiro, pois mellor para os bodegueiros, mellor para os hosteleiros, mellor para a comarca, para a actividade industrial económica da propia zona, non? Pero bueno. Bueno, estaba boísimo o plato, pareceume excepcional, super rico, moi bo. Bueno, a idea era facer eso, con pescado humilde, como a xarda, un pratiño así un poquinho diferente, donde se pudera tamén ter un pouco ese arraigo a Galicia, que sempre nos gustaba facer moito pescado azul a parrilla, a brasa, toda esa idea, e era un pouco a idea de chegar aí. Non sei se o conseguimos, pero moi rico. A idea era esa, non? Bueno, nos estamos xa servindo o segundo viño, non sei ti como tes aí na... Vamos a conseguir este prato nos. Non lle damos tregua, Marco, Imos contando. Vamos, veña. Entonces, mentras Marco vai preparando aí o siguiente plato... Vamos tirando platiños e demais e ahora explico un poquinho, se queres. Fantástico. Ou se queres explico un poquinho xa... Veña, como ti queiras, ti mandas, ti mandas. Pois explico un poquinho así para dar unha pequena pincelada. Fantástico. E así a xente vai se facendo unha idea. Bueno, que tal por aí coa caballa e co viño? Moi rico. Mellor o viño, verdad? Seguro. Bueno, pues nada, ahora o segundo prato que vamos a facernos vai a ser un prato que é xa un pouco icónico no noso restaurante, non? É unha especie de un ravioli que facemos de galo celta, vale? De galo galego, galo de mos, non? Nós o que facemos é un guiso, como que facían todas as aboas, sin máis, desmenuzámoslo todo moi desmenuzado e a partir de aí facemos un ravioli un pouco versionado, vale? Despois, cando provedes, digamos un poquinho todo o que leva, para que vayades un pouco a cegas, para saber un pouco todo, vale?
O sea que xa non pasamos de cata a cegas a catar o plado a cegas, Como non? non se sabe todo o que leva, pois eu prefiro Vale. decirlo despois, xa, Pero para... podémoslo comer tranquilos, non? Sí, no, é todo, non é nada raro, non é nada raro. Estupendo. Simplemente para non Bueno. adiantar nada. Temos tamén a sorte de este viño tinto que vos acaban de servir, ter a sorte de que nos comenten que hai aquí en esta... Bueno, nos non temos... Ah, mira, genial, sí, en esta copa. Eu escollín este viño porque creo que é un varietal digno de mención, porque creo que é un varietal que gastronómicamente ten un recorrido interesantísimo, e creo que hai moi poucas representacións de viños así. Por eso me pareceu, bueno, que con un plato que é unha carne, pero que ten esa parte do ravioli máis lixeira, e a carne de galo celta suele ser bastante, non é unha carne de caza que necesite unha potencia co guiso, non é máis sutil. Un viño como este, con acidez e con frescura, pode ir moi ben. Que nos contas? Contanoslo todo, queremos saber todo. Quen eres ti? De onde ves? Bueno, son Alfredo Fernández de Adega Pousadoiro, unha adega de Castro de Miño. Bueno, o Ribeiro ten tamén esa fortuna de ter moitas peculiaridades. Non é un territorio uniforme. Hai tres vales principales, o Ribeiro, o Miño, o Avia e o Arnoia, tamén algo do Bergantiño. E, bueno, isto foi un pouco unha cousa que, unhas circunstancias, que é un viño feito con caíño longo, monovarietal, que surgiu un pouco, por unha mala medición dunha finca, pero unha historia... Surxeu dunha mala medición? Sí, foi... Queresme decir que os errores sacan estas cousas? Pois sí, eran varias fincas que eran de varios, do abuelo, dun tío, de varias xente, e eu consegui xuntalas, pero claro, cada unha estaba posta nunha dirección, era imposible traballar eso. Entón, fixen un arranque e unha plantación nova, pero o que estaba nas hijuelas non se correspondía ca realidade. Entón, eu pedín, sabes que plantas un bravo, mándalle, neste caso, treixadura para repoñer, e plantei con treixadura, e cando plantei faltabanme cepas, e bastantes. Entón, volví chamar ao que me de traer cepas, e dicen, mira, quero máis cepas, non me queda treixadura. Claro, pero mira, resulta que teño aquí un cliente que me mandou dai do Ribeiro caíño longo para plantar e ahora non máis quere. E, pois trai. E aí surgiu un pouco o tema. Entón, está na mesma finca que a treixadura, é unha finca moi soleada, tamén con bastante ventilación, está xusto encima do náutico de Castrelo, o sea que lle dá unha irradiación solar moi longa durante todo o día, e que agradece moito porque é unha variedade tamén moi longa como a treixadura, dun ciclo moi longo. E, é unha variedade que eu tamén estou sorprendido por o resultado, por a agradecida que é, e unha cousa que casi non contaba, non? Espectacular. O nome, por que o nome deste viño? O nome do viño? Tamén é outra historia bastante longa. Sabes que é unha variedade das máis ancestrais que hai, entre das que hai no Ribeiro, das máis antiguas, é unha cepa tamén bastante... non sale colocada, é unha cepa casi fea, digamos. Sí, é verdade. Ancestral, antigua. E resulta que, dentro da historia que temos, esas cousas que pasa, que, cando estábamos no bachillerato, que estudiamos la Reconquista, el Cid e la Virgen Bendita, que andaban por lá por Valencia, e resulta que temos unha historia moito máis interesante no noso propio local. Entón, a través de unha novela de un escritor de Extremadura, Jesús Sánchez Galiz, que escribiu El Camino Mozárabe, é unha novela, o sea, unha historia novelada, e resulta que fala de Doña Goto. E quen era Doña Goto? Pois eu entereime, con internet, preguntar e aí, cando presentou o libro, como firmar e tal, resulta que esa era unha reina de Galicia que no ano 926 morreu o seu home, que era o rei de Galicia, e quedou a vivir hasta a súa morte en Castro de Miño, nunha fortaleza que houbo, que ahora o único que queda ali é unhos restos, é unha igrexa románica, non? Pero resulta que é unha reina que viviu no meu pueblo e non sabía dela hasta fai pouco. Entón, é un pouco homenaxe intentando saber que viño farían naquela época ou como sería. Unha alegría que, unha libertade que me tomei eu.
e por iso Dona Goto, e a etiqueta tamén está un pouco en consonancia, porque nese sitio ahora hai unha igrexa románica, e ten uns frescos, toda a ábside son uns frescos, que é unha escena do xuicio final, e fixemos unha foto as chicas que me fan as etiquetas, que son de aquí de Ribadavia tamén, a EB, como os corchos que tamén son do Ribeiro, e é unha fotografía do pecado da gula, de como está ali representado. Wow, bueno, gracias. O viño a min acábame de tocar, porque a historia, por suposto, importante, a anécdota máis, porque unha reina das variedades, ademais reinas, olvidadas tamén. Non había Galicia, Portugal, ni España, estábamos todos moito máis unidos. Pero, cando catas o viño, é un viño que casi ten alma de blanco. É unha sensación fresca, lúcida, fantástica e brillante, un viño brillante, e non falo do color, non estas catas de vino brillante, non, falo de que é un viño que ten unha luz especial, é unha pasada. Bueno, é bonito ter estos exemplos, porque moitas veces pensamos simplemente en viño tinto como algo moi intenso, non? Isto podría competir con esas garnachas tan apreciadas, maravillosas da Sierra de Gredos, que están en todas as puntuacións e revistas importantes. Isto, un gran catador posto a cegas, non sei que pasaría. Algún día farémolo. Espectacular. Ten toda a fruta roja, exuberante, pero a veces galego, a veces é exuberante, pero hai no que entender pouquiño a pouco. É extraordinario. Acábame de tocar moito este viño de corazón, Wow. Son viños tamén que é certo que hai que poñer en contexto, que cando alguén che pide un viño tinto tens que entender a quen lle podes poñer este viño, non? Sí, este non é un viño tinto para bebedores de tinto habituais. Efectivamente. Non o van a entender. Pero quero que sepas que isto é a tendencia do mundo do viño en tinto. Wow. Bueno, non sei, como vas co plato? Gracias de corazón, é espectacular. Gracias por contarnos a historia, porque é unha historia... Wow. Non sabía todo isto da reina. Pois sí, que bonito. Sorprendente, que eu entereime desto por un señor de Extremadura. Increíble. Hai que ir afora a buscar a historia da terra. E preguntándolle como superen esta historia, e resulta que a historia de Doña Goto, que le encontrou, que vai buscar a reliquia do seu fillo hasta, non se basa a novela, hasta Córdoba, resulta que esta historia contana aos árabes. Non é unha historia que contaron aos árabes, había unha relación moi forte entre o rei galego e a derramán de Córdoba. 12 grados, Estamos no que pide a xente, 12 grados. Non é unha uva que sea moi alcohólica. O Caíño Longo é unha uva que quedas aí parada e non sigue poñendo alcohol. Isto é o que pide a xente, o que queremos. Graduacións máis amables e viños lixeiros, fluidos para disfrutar. Marco, como vas? A min quedame 3 minutinos. Que nos contas do plato? 3 minutillos. Contanos cousas do plato, que estás facendo? Pois non hai moito que contar deste prato. Espectacular. É un prato que facemos a base dun guiso de galo, e non hai moito, nos intentamos reinterpretar un pouco a modo ravioli, pero é algo sencillo, non hai moito, non facemos nada raro aquí neste caso. Probaches o viño, Marco? Como? Probaches o viño? No, é moi importante que os cociñeiros proben o viño, porque sabedes o que pasa? Que temos os cociñeiros, as cociñeiras na cociña, que lles gusta o viño, pero non llo levamos. Falamos tanto de maridaxe, e de vez en cando é moi importante que desde a sala vayamos con todo cariño e lle poñamos unha copa a Marco, que ya vou a compartir co seu permiso para que cante. A mí gustame probar
Gústame probar os viños sempre, ademais. Que deberías saber como queda co teu plato. Me parece fundamental. É certo tamén que pasa moito nos restaurantes que os camareros temos a suerte de que si tratamos ben a xente vaise moi contenta e podemos ver as caras de felicidade, de que se van mellor do que viñeron, pero sabedes o que facemos moi mal, e que non lle trasladamos os que están atrás. E temos que ir a decirlles que o seu traballo, que é en silencio, é magnífico e que gracias a eles un 50% teñen a culpa de que a xente se vaya moi contenta. Isto é moi importante telo en mente. Estamos acabando o prato. Vale, ese ravioli é pasta ou está feito con outra cousa? É pasta, é pasta. É pasta, Sí. É pasta. Facémolo versionado, porque che decía, vou me adiantar, quería explicarlo despois, pero... Perdona, acabolle de fastidiar o plato. Ten moi boa pinta, Pero, fundamentalmente, nós que facemos é unha crema de queixo de Sanceda que utilizamos. Estos están terminados? Sí, eso xa pode ser. Queredes que poida facer o meu traballo e lles vaya pasando? Encantaríame, vamos. Seguro, Mira que eu son feliz poñendo o plato a xente. Vale, como queredes. Sí, eso pode ser iso. Vale, lévame por aquí, va. Nada. É un prato que xa leva moitos anos con nós no restaurante e que... Como está este viño? E que xa non nos deixan quitar xa moitas veces os clientes. No restaurante facémolo un poquinho máis grande, pero os ingredientes son os mesmos. Bueno, a mí si me preguntas que leva o plato, podome chivar, porque estou vendo todo aquí, non podo dicir nada. Somos afortunados, claro, sabedes todos os secretos, despois non hai nada que esconder. Vale, ese brote que ten o plato é un brote particular, non? Sí. Bueno, no mundo dos restaurantes gastronómicos, si sodes personas curiosas, poderíades facer un máster solo de todos os brotes que se poñen, ¿no? Cando traballas dentro da sala é algo que a quen empeza o pon moi nervioso, porque o ser humano ten unha curiosidade especial por decir, e este brote como se llama? Entonces, hasta que non pasa un tempo, ti non eres capaz de saber que brote, pero este en concreto para min ten un sabor moi moi curioso. Nós traballamos moitos brotes tamén, son cada un ademais moi específicos e cada un buscando un pouco unha idea, non? Eso é. Este caso é un brote que se chama, o nome común é erva do rocío ou hierba de rocío en castellano. Hierba de rocío. Nombre científico ficoide glacial. É unha erva moi curiosa porque é moi fresca, ten un toque un poquinho salino incluso, funciona moi ben. A min gustame moito acompañala con guisos e demais, por qué? Porque o guiso tende a ser algo pesado e isto que fai é limpia un poquinho para dar, refresca un poquinho por medio e funciona moi ben, me gusta moito. Bueno, si vedes o brote de cerca, ten como esas gotas de rocío, é precioso. Por eso lle chaman erva do rocío, eso tamén, ¿no? Nada. Eu recomendo sempre que metades a cuchara ao fondo para levar todas as partes do propio ravioli. Nada. Ya lo siento, es que a mí me gusta trabajar. A mí no hay cosa que me haga más feliz que llevar un plato a la mesa y que os guste de verdad. Nada, encantada. Sí, vamos, seguimos catando. Mentras degustades este plato con este viño, vamos a servirse ao seguinte e así podemos ir falando con calma tamén. Que os do viño gustanos moito falar, entonces necesitamos tempo. Estaban estirados, bueno. Sí? Feito. No, está bien. Bueno, o seguinte viño que vamos a servir é un viño tinto tamén, feito dunha maneira moi particular ou non, quizá non é o máis habitual aquí,
pero en outras zonas do mundo é a maneira máis tradicional de facelo. De feito, na zona por onde se supón, ou se sabe, non se supón que entrou a vitis vinífera, a zona de Georgia, a zona de Turquía, non? Os viños tradicionalmente elaborábanse en ánfora de barro que enterraban no chan. En este caso, temos un viño elaborado en ánfora. Como se che dou por aí? Bueno, a mañán estuvestes probando Norte e Sur, non? Eso, sí. Un pouco surgiu por aí bueno, conocí a unha persona que era Pablo Ortigueira, que era un enólogo de Sevilla, e quería facer un viño en Galicia. Entón, bueno, chegamos a un acuerdo, fixémonos amigos, e veo a vendima, e estuvemos, bueno, con un montón de anécdotas, que a verdade que a xente de Sevilla tamén tampa moito. Sí. Que chega o primeiro ano, veu dormir á miña casa e dice, vamos á vendima, vale, pois mañán ás 8 levantámonos, ás 8 chamo por ir na habitación e dice, pero vamos a vendimiar, claro, vamos, hecho quedamos, pero es que está lloviendo. Claro. Pero es que llueve, hai que ir á vendima, Pablo. Es que mis obreros allí miran para arriba e dicen, parece que va a llover, e xa non van. Bueno, claro, o concepto galego ou sevillano é un pouco diferente. Anécdotas aparte, bueno, empezamos facendo 2 anos o viño en madeira, pero non acabei de entender, os dous non acabamos de entender a madeira en Galicia. Vale. Bueno, que madeira utilizabas? Utilizamos carballo francés, barricas de terceira vinificación, compradas, bueno, son francesas, aparte, bueno, consigo velas Sebio, Coto de Mariz, pero bueno, ainda así que era bastante vinificada xa, pero sí que marcaban, bueno, non é que estuvera o viño peor, pero non era o que queríamos conseguir. Cando decimos non que marca é que quita un pouco o carácter varietal claro, e aparecen como aromas un pouco máis, bueno, como de tostados, torrefactos, como unha parte moi secante do tanino, e deixas un pouco, non deixas entrever a uva que hai detrás, ou sí, perdese o carácter varietal e o carácter atlántico, digamos, perdese bastante, bueno, queda, bueno, diluído, digamos. Pero entón, bueno, ele ocurriuselle como bueno, traballaba en Andalucía nunha bodega, pero sobre todo traballaba con aceites. E estaban rescautando un cortijo cando fun ali a visitalo, e resulta que estaban, bueno, hasta vi como faían pallo a barro para as paredes, que me quedou así, pareceume, bueno, curioso, e tiña ali un montón de ánforas. Entón empezamos a falar, e dícenos o dono do sitio, pois te regalo 2. Pois se nos ves os 2 buscando unha furgoneta para vir con elas. Bueno, son 2 ánforas de 500 litros aproximadamente, porque non teñen medida exacta, evidentemente. Son artesanas, non? Son ánforas que estaban usadas con aceite, pero son originarias de Villarrobledo, de Albacete, que é un pueblo onde se fai barro dende fai máis de 1000 anos. Teñen unha forma moi peculiar de traballan a unha temperatura moito máis elevada que o galego, o cual non ten poro ese barro. É unha diferencia do barro que se está usando aquí bastante grande. É menos poroso. Non é poroso. Falando con outra xente que fai viño en barros por aquí en Galicia, que dicen que cada pouco teñen que estar atestándose a volvendo a rellenar o barril ou a ánfora porque lle perde. Eu fixen unhas tapas de inós e ali quedan e non me acordo delas hasta que pasa un mes, ou 2 meses ou 3. Non lle teño que tocar. Realmente non hai poro e non tal. O realmente interesante é que se cría sobre as propias lías e a propia ánfora é quen está facendo o removido desas lías, o batunaxe. E, bueno, pois tamén, bueno, non é a uva do Caíño, aquí temos unha cousa distinta. O que estou facendo agora é, bueno, empezáramos primeiro co blanco, agora estamos facendo, bueno, decimos probar con o tinto, non só con blanco, senón tamén con tinto, pero que me veu axudar neste caso é Javier López, que é un rapaz aquí do Ribeiro, que antes estaba en Alborexar, non sei se coñeces, unha bodega que só fai tintos. Vale. Bueno, acabou o proxecto, ese proxecto acabouse e decidiu falo comigo. Entón, é unha viña que lle cederon ou prestaron en Sampaio, unha viña que estaba de silvas, estaba abandonada, entón ten cepas moi centenarias onde hai garnacha, uxonsón, hai ferrón, caíños, e tamén, bueno, que antes non o dixen, pero o dos Vales do Ribeiro
bueno, casi todo o Ribeiro é con suelos de sábrego, de granito, Sí. en cambio que é Ponte Castrelo, onde eu estou, os suelos son de pizarra. Anda, Entonces, o sea, aquí é pizarra, no, isto aquí é sábrego, que era é pizarra sábrego. o anterior. Vale, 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 vale. Eso tamén marca os viños. Carai. Marca nas acidezes. Moito. E bueno, é outra cousa, outro potencial que ten o Ribeiro, esas, bueno, eses suelos, eses microclimas, todas esas cousas que van influindo facendo viños, bueno, moi interesantes, non uniformes. Que, bueno, tendo moitas veces a uniformidade, para mí é un error, non? É un viño, eu sempre contaba esta mañán, cando cato viños de ánfora, normalmente como que o pillo rápido porque teñen como unha sensación no paladar así como máis como unha parte glicérica para min, isto é moi personal, como unha parte oleosa tamén que che deixa na lengua, así como unha pátina que cerosa casi, terrosa e cerosa. Pero isto é cada un entende o viño como entende, isto é a miña forma de entender que aquí hai ánfora. Pero encántame que... Claro, isto de que ano, Este é un 23. 23. No, perdón, 22. 22. E canto tempo está na ánfora? Na ánfora está un ano, hasta que nos apura para a seguinte vendima non embotellamos. Entón, embotello a semana anterior á vendima. Seguimos na línea de viños lixeiros, suaves, sutiles, pero é verdad que aquí hai como unha profundidade, unha textura moi diferente á anterior, para min. E por eso é que o acompañaremos dun plato un pouquiño máis intenso que o ravioli, pero seguindo na liña da sutileza. O sea, os teus viños ahora estánme tocando pola sutileza que teñen fantástica. Son sutiles, son elegantes, son... Wow, están espectaculares. E, bueno, o da ánfora de Padilla, hai grandes viticultores no mundo como Elisabetta Foradori, que utiliza no Trentino Alto Adige. Bueno, hai moitas xente moi top, ou que se supón que son top, en este caso Elisabetta para mí sí que é, facendo viño en estas ánforas, tamén con unha elegancia espectacular. Bueno, perdón, Marco, perdona, que me... Nada. Como levas? Acabamos, sí, con ¿Sí? o tema do ravioli. Entón, Rapazas. Veña, sí que me collo vos, aguantos aquí. explicaría un poquinho o que son os elementos que levan o ravioli. Neste caso, unha crema de queixo, de sanceda, o guiso que facemos de galo de mos, e depois acabámoslo con unha pasta lixeiriña por encima e o jugo do propio guiso que refinamos un poquinho e ligámoslo para acabar o Vale, propio ravioli. entonces, perdón. Supoño que de temperatura está un pouco escaso, sinto moito porque aquí traballar aquí é un pouco máis complicado para o tema das temperaturas, pero creo que a esencia do que é o prato en sí pódese percibir igual, non? Depois temos a erva de rocío, que eu sempre recomendo comela ao principio ou ao final do prato. Por qué? Porque como para limpiar un poquinho o paladar e para deixar a boca preparada para, ao final é un pato, é un guiso, hai grasa, hai un poquinho de coláxeno do polo e todo, e sempre funciona mellor, non? Está boísimo. Creo que acertamos co maridaje, Seguro. Vexo claro que acertamos. Eu estou seguro que a cuestión do viño é cuestión de velo tamén, non? De como se besa, non? Bueno, eu No, decía esta maridaxes. mañá que no maridaxe non é solo que viño vai mellor co plato, sino todas as circunstancias que rodean a un plato, claro, e a situación da mesa, ¿no? Sí. Depende de si esas personas disfrutan máis de viños máis tradicionales, máis contemporáneos, Tamén. si queren catar viños españois, galegos, si queren catar viños do resto do mundo. É como adaptar a cada persona. E sobre todo creo que deixarse levar tamén un pouco, Por non? suposto. Moitas veces, non? Por suposto. Non estar aí rígido aí con algo. É certo, pero é a tope. verdade que cando algo está pensado en un viño e cando algo funciona, non hai que decir absolutamente nada. Simplemente colles a copa de viño e colles o plato e dis E todo funciona. todo o que me explicou o sumiller sóbrame, porque sei que isto vai perfecto. Claro, esa é a idea. Ao final, quero decir, trátase de que cando ti tomas algo,
que entendas que funciona, que todo acompañe, que todo fluya. Totalmente. Se necesitas unha explicación para que fluya, mal asunto. Efectivamente, efectivamente. Bueno, Pero bueno. estamos listos para seguir. Pues nada, ¿qué tal por ahí con Ravioli, por ahí? ¿Cómo vamos? ¿Ven? ¿Sí? ¿Tal? ¿Superamos? No, de momento no. ¿Cómo vamos co tema? Xarda ou Ravioli? Por onde estamos? Hai división. Ravioli. Hai división. Bueno, a ver se co terceiro igualamos aí o que facemos ca terceira contienda, vamos. Nós agora que vamos a facer, neste caso, vamos a traballar con porco celta, vale? Vamos a facer un prensado que facemos de costela de porco celta, vale? A idea un pouco que haxa un lixeiro matiz, vamos a decir, a un churrasco de porco, casi, vamos a decir. Nós o que si facemos a costela a baixa temperatura, damos unha cocción prolongada, deshuesámola e depois xa prensamos para que non haya ningún hueso, vale? Nada polo estilo, non? Vamos a acompañar neste caso con unha crema que facemos a modo espuma, a que se xa moi lixeiriña, tira un poquinho de aire, non se faga pesada, que neste caso é dun queixo San Simón da Costa, que é un queixo afumado que se fai aquí en Galicia. Que tío, E tamén lo acompañaremos con unha salsiña agridulce que vamos a facer ao porco, que sempre funciona moi ben, vale? E para limpar un pouquiño, porque non deixa de ser un plato un pouco graso, porque costilla de porco, vamos a acompañar cunha pouca lechuga que vamos a facer a modo refrescar un pouco o plato, vale? Entón vamos a ir preparando xa isto. E mentras Marta pues, nos explicará un poquinho o maridaxe que pensou para este prato, vale? Abaixo, chegando entre a autovía e a instituto. Aí teñeres unha figa que lle plantei eu. Esta era unha bella que hai ali. Bueno, vamos a aproveitar mentras nos sirven o último viño, porque hoxe temos un extra, ahora que non estaba previsto, pero é necesario que sexa previsto, porque conto vos, o que xa sabedes, o restaurante Sábrego está na bodega Casal de Armán, entonces non tiña ningún tipo de sentido poñer un viño con este plato tamén, así como para disfrutar ao final, con un viño que non fose da bodega. Entonces eu aquí retírome porque teño unha persona que nos vai explicar mellor que nadie de que se trata o último viño. Entonces deixoche o micrófono, contánoslo todo, querémoslo saber todo, o que che parece, que viticultura facedes, como tratades o viño na bodega, como é o viño, como vedes o futuro, como vedes o presente, queremos saberlo todo. Bueno, gracias. Perfecto, moitas gracias a ti, Nada. Marta, pola explicación. Nada, vamos a dar aí un último paso hoxe, eso, para poñer un broche de ouro a esta maravillosa cata, a verdad acompañado dunhos viños excelentes hoxe. Nada, o postre vai ser líquido e vai ser unha botella dun dos nosos viños, de Casal de Armán. O que nos vai a servir ora os nosos compañeiros é un viño que se chama Finca Isabel Millán. Non sei se o coñecedes, algún de vos seguramente sí. É un viño, a verdad, tinto, sí que é certo que queríamos vir con un tinto, representar un pouco e darlle valor tamén aquí ao Ribeiro, que é unha terra tanto de tintos como de blancos, algo olvidados últimamente. E nada, nós o que trouxemos é un viño, un concepto que seguimos loitando por el, que é os viños... Moitas grazas, Patri. Son os viños de finca. Que quere decir isto? Viños de uvas colleitadas nunha sola parcela, que non haya mestura. E o que temos aquí, o Finca Isabel Millán, é unha finquiña que está ao pé da bodega e son tres variedades principales que serían o Brancellao en un 65%, un 25% de Caíño Longo, que xa temos catado nesta cata, e un 10% tamén de unha uva que non hai moito, pero bastante interesante, que é o Ferrol. Vale? Normalmente, os viños do Ribeiro teñen esa frescura, a veces esa rusticidade, e nós o que queremos facer é que con tempo e con cariño, pois ir limando isto. Entonces, que fixemos co Isabel Millán? Collimos o viño, elaborámolo e metémolo nunha barrica de roble francés durante aproximadamente 12 meses.
Despois deses 12 meses, metemos o viño en botella e dámoslle outros 2 aniños máis, casi, prácticamente ano e medio, 2. O viño xa estaría listo. Estamos catando ahora mismo o 2022. Non sei se tendes algunha pregunta, Marta, non sei se tuveches tempo de probalo. Mira, a sinceridade vai por diante, é a primeira vez que vou a catar, así que si queres facémolo en directo. Pareceme espectacular, Perfecto. pareceme espectacular. Bueno, eu non é a primeira vez que o cato, a verdade que o tomo casi todos os días este viño, pero cada vez que lle dou un sorbiño, volveme a emocionar. Como está feito este viño? Como fan? Sí, pois isto, nada máis chegar a bodega, elabórase, bueno, o viño parte del despalíllase, métese en cubas e empeza a fermentar con un pouquiño de palillo. Estaremos falando igual de 1/3 do raspón, aproveitase sobre todo do brancellao porque está un pouquiño máis lignificado, está un pouquiño máis convertido en madeira. E logo, despois dunha fermentación, pois descúbase antes de acabar, de finalizar a fermentación, e aí pasa xa a barrica. Feito, Digamos barrica que francesa. fermenta en acero inoxidable e pasa a barrica, que estará 12 meses. 12 meses. Barricas. Cando leo aquí edición limitada, unha edición limitada, canto é? É o que dá a finca, A Vale. finca son uns 2000 metros cuadrados, cepas bellas, as producións non son moi altas, entonces estaremos falando de que todos os anos facemos 2 barricas, 3 barricas, Feito. unhas 1000-1500 botellas. E como vedes a viticultura hoxe en día na bodega? Bueno, pois sí que é certo que hai moitos retos, como os meus compañeiros apuntaban, que sobre todo a inestabilidade climatolóxica, o cambio climático, e a verdade é iso, que bueno, con sabendo escoller as variedades que se van a plantar nos próximos anos e xogando cas altitudes, podemos intentar facer que este quentamento global que estamos sufrindo non sexa tan evidente nos viños e non nos perdamos esa identidade e frescura que temos. E tamén unha pregunta, salindo un pouco dos colleiteiros de bodegas un pouquiño máis pequenas que teñen unha infraestructura un pouco máis limitada, en canto ao enoturismo, que ofrecedes, que grupo de xente ven, cal é o voso público xeral? Está pasando, quero decir, hai motor aí ou non? Como ves o enoturismo? É algo no que temos que traballar máis, no que hai futuro en isto, ou está parado? Pois a verdad, moi boa pregunta, Marta, gusta moito que me preguntases eso, porque desde Casal de Armán, pois que querelles dar un puntiño ao enoturismo, que se desarrolle. E a verdade que estamos bastante contentos porque se botamos a vista atrás e nos vamos hai 20 anos, o Ribeiro non era unha zona tan visitada como é a día de hoxe. E desde a bodega pensamos que, bueno, con un pouquiño de coordinación entre todos e ofertando a xente experiencias en unha zona tan bonita e con tantos recursos como esta, pois que pouquiño a pouco se crezca, estemos ao nivel de grandes denominacións de orixe en canto a términos enoturísticos. Que ofrecedes? Catas dos vosos viños? Tamén están incluído visitas polas viñas? Non o sei, pregunto para poder entender o que facedes. Está ben que o preguntes. Nada, nós temos unha visita ahora mismo, unha visita que se fai todos os días, excepto os luns que cerramos ás 11. Desarrollase todo por o Casal. A verdade que o Casal é un sitio bastante chulo, un edificio do 1700, e visítase tanto a bodega como o propio edificio, tamén as viñas, fais un poquinho todo, unha visión 360 do que ven sendo o mundo do viño. E ademais acabase con a cata no noso restaurante. Teño que aproveitar tamén para preguntarlle, por exemplo, a Xulia, que sei que ofreces tamén visitas enoturísticas e tamén, non sabía o Pousadoiro, ben? Sí. Hai cousas que tamén creo que temos que mellorar moito en enseñarnos, sabes o que quero decir? En decir, facemos isto, porque cando vas ás grandes zonas do mundo, poñencho xa en bandexa, e nosotros non sei como que o temos, ofrecémolo, pero tampouco contamos moito, non? No voso caso, que facedes? Que ofrecedes? Bueno, nós tamén estamos na ruta do viño do Ribeiro, somos das bodegas
pioneras da primeira ruta. Moitas reunións estuve con Javi, moitas noites falando do enoturismo e de como se dice o Ribeiro. Somos unha bodega máis pequena de colleiteiro e que ten, pois, eso, moita historia e tal. Facemos visitas á bodega, pero tamén ás viñas, facemos eventos. Precisamente que está aquí Xulia, pois, o ano pasado intentamos facer un simulacro, digamos, porque era eso. E este ano sí que vamos un pouco máis serio, que é o Colleiteiro Son Festival. A ver, unha cousa, se non estades atentos agora, isto é moi importante. Como se chama? Bueno, pois os Colleiteiros Son Festival, de son, tanto de sonido como de ser, non? Colleiteiros son colleiteiro. Acabadesme de sacudir a cabeza. Bueno, pues, 11 de junio, ¿no? No. Isto é outra cousa. Isto é cada fin de semana, Vos cada sábado sabíades... de xullo e agosto, vamos ter un festival cada sábado nunha adega. Vos sabíades de isto, desta existencia? Sabíades, ben. No. E tedes pensado ir ou non? Sí, Bueno, está guai, gústame saber que tanto en pequenas adegas como en adegas máis grandes están pasando cosas bonitas. Ao final, ver que hai movimento é fundamental, porque cando viaxas polo mundo vas vendo todas as cosas que pasan e non podes creer que non se nos ocurriran a nós antes, tendo o que temos. É increíble. Sí, claro. Despois destos festivales que facemos individualmente en cada bodega de colleiteiro, aos que estades invitados todos, por suposto, este ano vamos un paso máis alá e vamos a facer un festival conxunto aquí no entorno do castelo ou nos alrededores, donde nos vamos a xuntar todos os colleiteros e facer a festa final no último fin de semana de agosto, creo que é, non? Anterior á Festa de Historia, non? No fin de semana anterior á Festa de Historia faremos aquí unha xornada de, bueno, interesante. De música tradicional, viño... Oye, apuntámonos, hai que ir, Non sei como vedes, pero está feito. Que guai. Bueno, o viño está boísimo, gracias por acercarnos. Ten todo o sentido do mundo cando vas a un lugar, a unha bodega, catar o viño da bodega. Ademais, si ten un cociñeiro fantástico que che cociña os pratos que che cociña, aí hai unha enerxía especial que non se pode explicar. Polo tanto, nada, gracias por traelo, agradezco un montón, non o coñecía e alegrome de telo coñecido. Gracias de verdade. Marco, que? Estamos? Vamos, que nos contas? Bueno, pois nada, como vos decía, costilla de cerdo celta que hacemos prensada. Primeiro cocinamos a baja temperatura para que esté así blandita y después le damos un prensado y finalmente lo que hacemos es tostarla, ¿no? Le pegamos un tostadito en plancha para sacar ese matiz así, reacción de Maillard, tostados, ese sabor así que recuerda a barbacoa, y lo acompañamos en este caso con una cremita de queso San Simón da Costa y un poquito de lechuga para refrescar un poquito la costilla, ¿no? A ver qué tal funciona por ahí. Que bo, bueno, moitas gracias gracias, por traernos, non sei, pareceume, aínda non provei isto, pero os dous anteriores pareceronme espectaculares, sabrosísimos. Vamos. Proba por aí. Queres probar o viño? Deberías. Quero. Veña, vamos, pois aquí o tes, todo teu. Ten un punto árabe isto, Ten unha salsa agridulce, ten un punto... Ese matiz así agridulce. Aquí hai un punto de reconquista, Moi bo. Bueno, nada, gracias. ¿Qué tal por aí? Bueno, xa nos vamos cenados para casa todos, ¿no? Estades ben? ¿Qué tal con la costilla? Superamos ravioli, ¿en qué nos quedamos por ahí? Costilla. Ahora costilla. Estamos cambiando de idea moito. Cal foi o prato que máis vos gustou, entón? Esta costilla, a xarda. Sí? Amigo ravioli encantoume. Por aí xarda tamén. Bueno, sorpréndeme, é un pescado a costilla, por aí.
Bueno, pues oye, trátase de que a idea era que puderades disfrutar 3 platiños pequenos, acompañalos con viños que Marta vos propuxo e que puderades disfrutar un pouquiño desta feira do viño dunha maneira un pouco máis cómoda, aquí sentados, disfrutando dunhos bons viños, intentando facervos uns petiscos un pouco interesantes e algo divertidos e que siga a organización apostando por este tipo de actividades que ao final pois danlle un pouco de vida ao que é a Feira do Viño e un pouco de promoción aos bodegueiros que necesitan esa promoción tamén e a toda a entorna do Ribeiro en sí que sempre é interesante, non? Bueno, non sei vos, pero eu quedome con ganas de ir a verte o Sábrego. Gracias por cociñarnos e para nós foi un placer. Gracias por acompañarnos, de verdad, contándonos os viños da mellor maneira e por facelo, sobre todo, estar aquí. Gracias, un millón.